hai que plantar repolos para o inverno, así que vou a preparar o sitio, que xa está casi baleiro, só tiña que quitar esas calabazas. Vou no airear un pouco, vou a botar un pouquiño de esterco madurado, remexer isto todo un pouquiño e plantar os repolos para comer despois o caldo no inverno. E ainda que dan chuvias así para os, non me fío nada. Vou empapar ben o sitio porque a verdura faille falta agua, sean repolos, sean rabisas, sea coliflor, teñen que estar en agua, non poden pasar sede. Outubro e noviembre son uns meses bons para plantar todo este tipo de crucíferas. Mirade se para min é importante que nos fijemos no cepellón, que teño un vídeo no meu canal de YouTube solo falando da importancia do cepellón, é como miralo, como... O sea, este está blandiño, é tierno, a planta é noviña, non importa que esta folla estea mala, porque é das primeiras, o importante é que o tallo sea noviño, que non sea leñoso, que non sea moi largo, que as follas centrales estean maravillosas e que teña polo menos 4 ou 5 follas cando queirades plantar. Así que se vos collen dúdas de como debería de ser o cepellón das plantas, depois de acabar de ver este vídeo, ides ao canal de YouTube e buscades Nusca Cepellón. E agora vou plantar repolos.